José Manuel Cores Tourís ocupará a presidencia da Autoridade Portuaria de Vilagarcía de Arousa, Cambadés, foi delegado da Xunta, tamén senador, delegado da Xunta durante os últimos 11 anos e deputado actual no Parlamento de Galicia. Deste xeito, o presidente da Xunta confirmaba o nomeamento de Xosé Manuel Cores Tourís como novo presidente da Autoridade Portuaria de Vilagarcía. Quen fora alcalde de Cambados entre os anos 1999 e 2009 deixou o cargo ese ano para asumir o posto de delegado da Xunta en Pontevedra. Tivo esa función ata este mesmo 2020, cando despois das eleccións autonómicas foi substituído pola morañesa Luisa Piñeiro. Tamén foi senador e na actualidade deputado do Partido Popular no Parlamento galego. Agora asume a presidencia do Porto Vilagarcián en substitución de Sagrario Franco. Franco despediuse da Autoridade Portuaria despois de 8 anos no cargo. Hoxe no Consello de Administración asegurou que foi unha honra traballar co equipo do Porto Vilagarcián, contribuindo ao progreso de toda a contorna. Pola súa banda, en nota de prensa, o Goberno local de Vilagarcía asegurou que confía en que o cambio abra unha nova etapa de entendemento para abordar proxectos a favor da vila, que durante o mandato de Sagrario Franco os desencontros entre Porto e Concello foron continuos. Hoxe Varela explicou que xa felicitou o novo presidente polo nomeamento e destacou que durante a súa etapa como delegado territorial da Xunta sempre mantiveron unha moi boa relación. A intención do rexedor é reunirse con el tan pronto tome posesión. Cores Tourís tamén recibiu a felicitación do Partido Popular de Vilagarcía. A pesares de que con esta decisión a Xunta volve optar por escoller alguén de fora da vila, Vilagarcía para ocupar o cargo, dende a formación enxalzaron o seu perfil conciliador, a súa enorme experiencia en distintos cargos de xestión e a súa traxectoria política. Tamén aseguraron que lle ofrecerán todo o seu apoio para seguir traballando pola autoridade portuaria e pola cidade.